Dimite o conselleiro do Mar ao ser denunciado por agresión sexual pola presentadora Paloma Lago. Marta Villaverde toma o seu relevo á fronte do departamento. Alfonso Villares deixa o goberno galego e deixa de encabezar tamén a Consellería do Mar. Así o anunciou el mesmo na tarde de onte, logo de presentar a súa dimisión e tamén afendou no motivo recibir unha notificación do Tribunal Superior de Xustiza na que se lle informaba da súa condición como investigado nun proceso xudicial. Afirmou que ao longo da súa trayectoria política aprendeu o significado da responsabilidade e da honra e da importancia de que as circunstancias da vida privada dunha persoa non enturben a confianza da xente nas institucións. Trátase dunha situación que ocorreu na miña esfera estritamente personal e que non quero baixo ningún concepto que poida afectar á Xunta de Galicia ou ás institucións autonómicas. Por iso veño de comunicarlle ao presidente da Xunta a miña dimisión como conselleiro do Mar. Son absolutamente inocente da denuncia que se formula contra min e quero centrar todas as miñas forzas en defenderme onde corresponde, que é no ámbito xudicial. Trátase dunha denuncia por agresión sexual por uns feitos que ocorreron a finais do 2024 en Ferrol, sendo a denunciante a presentadora Paloma Lago. Dimitir para defenderme dunha denuncia da que sei que son, e insisto, totalmente inocente, é unha decisión moi difícil, pero estou convencido de que é correcta. Para min non hai outra opción. Dou este paso porque quero comparecer ante a xustiza como calquera outro cidadán. Renuncio á miña condición de aforado, para que non supoña ningunha diferencia a nivel de procedemento xudicial. Ao perder a súa condición de aforado, o caso pasará novamente ao xulgado de Ferrol, onde se presentou a denuncia. Esta mañá o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, asistiu á toma de posesión de Marta Villaverde como nova conselleira do Mar. No acto, Rueda agradeceu o labor realizado ata onte polo seu antecesor. Por suposto, dende o absoluto respeto á xustiza, desexar que se faga a xustiza e que se faga canto antes, desexarlle toda a sorte do mundo e, efectivamente, desexarlle que poder recuperalo, insisto, é a xustiza que ten que pronunciarse, a mí me encantaría poder recuperalo para a vida pública. Rueda deu a benvida ao equipo de goberno a Marta Villaverde e afirmou que a súa labor ten que continuar con normalidade, intensidade e responsabilidade. Asumes as máximas responsabilidades nunha consellería fundamental para a Xunta de Galicia, absolutamente estratégica en moitísimos sentidos. O mar e todo o que ten que ver co mar é fundamental para Galicia e, polo tanto, a partir de agora será a máxima responsable de impulsar todas esas políticas e de coordinarte co resto de consellerías. Entras, eu digo sempre que hai unha toma de posesión, especialmente nun grupo de compañeiros, nun grupo de xente que non compite entre elas, senón que se axudámonos entre nós, e temos clarísimo, e dende logo levo os anos dabondo para certificalo, cada un considera que un éxito individual dunha consellería é un éxito colectiva de Villaverde chega a este cargo logo de ser directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro dende abril do 2024 e de pasar polo Departamento de Pesca e Mercados da Pesca e de Valorización dos Produtos do Mar, onde foi subdirectora xeral. Agora asume este reto con gañas e compromiso. Escatimarei en dar o mellor de min a nosa comunidade, como fixen ata agora. As galegas e os galegos así o merecen. Un traballo que realizarei con dedicación, sumándome ao equipo do presidente Rueda, con completa entrega e servizo ao noso mar e á nosa querida terra. Quero agradecer a todos cantos me acompañaron nesta fermosa travesía, que é traballar por Galicia. Mulleres e homes que encararon e que encaran cada desafío como propio. A conselleira do Mar estivo arroupada polo Executivo galego en pleno, incluído Villares.